Estas plantas que vedes aquí son amaroteiras. Dan unha flor moi sencilliña, cuns pétalos brancos e unhas follas compostas de 3. Vedes? É inconfundible. Da amaroteira saen os amarotes, que son estas fresiñas pequenas, un froito silvestre, con moito arrecendo e moi saborosas. Nacen así en piñas e cando maduran non hai máis que collelas con moito tino e o mellor é incrustalas nunha palliña como esta que medra nas silveiras. Así imos metendo os amarotes para que non se estropeen ao levalos, porque son moi sensibles. Mirade, toda a recollida de amarotes. Que máis dicirvos desta planta? Pois é unha planta que lle gusta o sol, pero non en exceso. Por eso sempre vai estar preto dos muros e debaixo de algunha outra planta, para recibir un pouco de sombra. Unha característica moi importante dela é que da base do seu talo nacen unhas polas das que van xurdindo unhas folliñas e esa pola rastreira vai polo chan e cando agarra na terra dá lugar a unha nova planta. É o que se chama reproducción por estolón. Animádesvos a buscar amarotes. Aínda quedan moitos. Entre maio e xuño hai moitos amarotes no campo. Bueno, como fixen unha boa recollida, agora vou facer un biscoito e vouno adornar con estes amarotes. Xa vos ensinarei o resultado, vale? Un bico. E ao final fixen unha torta de queixo con amarotes. Apetécevos? Estades convidados.